O 17 de maio, Día das Letras Galegas, na súa 60ª edición, ríndose o homenaxe ao tradutor, novelista, historiador, periodista, ensayista e editor Francisco Fernández del Riego, un dos promotores desta festividade. Nado en Vilanova de Lourenzá, Lugo, no ano 1913, é unha das figuras máis relevantes do ensaio e a crítica literaria galega. Avogado de profesión, comezou a militar nas filas do galeguismo durante o período republicano, intervindo en diversos proxectos do Grupo Nós, o Seminario de Estudos Galegos e o Partido Galeguista. Xunto con Ramón Piñeiro e Xaime Illa Couto, foi dos principais artífices da Editorial Galaxia, en 1950, empresa que liderou o proceso de restauración cultural na posguerra. Foi autor dunha extensa obra, director da Real Academia Galega e da Biblioteca da Fundación Penzol. Polo seu importante contributo á nosa cultura, Fernández del Riego foi recoñecido con numerosos galardóns. Así mesmo foi nomeado doutor honoris causa pola Universidade de Vigo e galego egrexio pola Fundación dos Premios da Crítica. É importante conmemorar este día, xa que a lingua é a base da construción e expresión da cultura de quenes a empregan para comunicarse. A lingua na que falemos danos unha visión persoal do mundo que manifestamos e que nos caracteriza. É dicir, que é un factor de identidade, de cohesión entre as persoas que comparten esta lingua e que nos une ao pasado e nos proxecta o futuro. Deste xeito non podemos perder a nosa lingua. Emprega!